O Concello do Carballiño ultima os preparativos para a apertura das piscinas municipais. A espera da validación da auga por parte de Sanidade e das condicións meteorolóxicas que pronostican choivas para esta fin de semana, a súa apertura podería aprazarse ata a vindeira semana. Este ano a xestión está sendo a cargo doutra empresa coa que se rematan os problemas que houbo nas últimas dúas tempadas e coa que xa se traballou noutras ocasións. Pois mira, nas melloras nos estamos lá acondicionando, levamos desde a semana pasada acondicionando todo o que é o céspede, os vasos, empezarán a encher a partir de hoxe, e un pouco tamén depende de Sanidade, porque claro, nos temos que mandar unha analítica 48 horas antes, despois o propio día da apertura, que iramos a abrir, e eles nos teñen que dar o visto bo. Entonces, bueno, estamos un pouco eso, ás pensas de que eles nos den o ok, e tan pronto non lo den, pois abriremos. Si pode ser este sábado, pois nos gustaríamos que fora este sábado, pero en caso de non ser este sábado, pois sería na semana que ven, ao longo da semana que ven, sería o martes ou mércores, non vos podo decir o día exacto, pero, bueno, nos o que a nosa parte, xa digo, está en marcha e nos consideramos que po día 15 vamos ter as instalacións en condicións. Xa digo, despois depende un pouco tamén da climatoloxía, porque creo que po venres dan choiva, pa semana que ven tamén, entonces igual tampouco ten moito sentido ter unha semana as piscinas abertas con choiva, pois igual o mismo nos dá abrir o sábado que abrir o xoves, ou cando se estabilice un pouco o tempo, porque creo que tamén dan algo de frío. Pero bueno, nos a nosa parte, xa digo que está en marcha e nos creemos que o noso vai estar para o día 15. Despois, eso, Sanidade nos dirá se podemos abrir o 15, o 17 ou o 20. Pero, bueno, entre o 15 e o 20 estarán abertas as piscinas. Pero sí é verdad que levábamos 2 anos, que foron 2 anos moi duros para min, neste caso, porque é unha parte que me compete a min, e foron moi duros porque, bueno, a empresa non era unha empresa que estuvera en condicións de xestionar unhas piscinas como son as de Carballiño, non sei outras, pero as de Carballiño non estuvo á altura, e nos incluso, bueno, pois intentamos rescindir o contrato, pero o órgano de contratación da Xunta, pois no seu momento non nos deixou, pero, bueno, considerábamos que non estaban en condicións as piscinas, e a nos o que máis nos importa é a saúde dos veciños de Carballiño, e este ano, pois, por suerte, pois non van estar eles. Por suerte xa non para min, por a tranquilidade que me dá, sino por suerte para todos os veciños. E xa digo, é unha empresa que é profesional, que xa estuvo 2 anos aquí nestas piscinas, e que sei que non vamos a ter ningún tipo de problema con eles. Tamén o Concello de Boborás abrirá as súas instalacións a finais deste mes. Este ano estrean unhas piscinas moi demandadas entre a veciñanza. O Concello abriu o prazo de presentación de propostas para a xestión da cafetería, que conta cunha cómoda terraza e está totalmente equipada para ofrecer servizo durante todo o ano, tendo en conta a localización das piscinas nun amplo espazo de instalacións.